Ola, como están? O Goberno local vai facer desaparecer a praza de tesoureiro de apoio que creara no medio de fortes críticas da oposición porque considera que xa non é necesaria. Explicou a concelleira Amelia González, que deu conta da modificación da relación de postos de traballo do Concello que recibiu luz verde esta mañá na Xunta de Goberno. Grazas a esa amortización, o gasto en persoal non vai subir, malia que a organización aprobada hoxe inclúa a creación de novas xefaturas de servizo. Segundo a edil, o obxectivo dos cambios é axeitar o cadro de persoal a normativa vixente e tamén a realidade do día a día no Pazo de Raxoi. Pouco durou no Concello de Santiago a praza de tesoureiro de apoio. O Goberno local creouna a finais de 2011 no medio de fortes críticas da oposición e hoxe anunciouse a súa supresión. Segundo a concelleira de Persoal Amelia González, o Goberno entende que esa figura non é necesaria habendo no Concello un tesoureiro e un vicetesoureiro. Estaba creada, sí, creada, orzamentada, sí, perfectamente. Estaba creada, Toda. pero non se Non estaba ocupada. Sí, pero xa ves que hai unha nova ordenación en este caso da Concellería, por exemplo, de Asuntos Económicos e se ve que non é necesario. A edil explicou que os cartos que se aforran ca supresión desta praza irán para os novos xefes de servizo de sección que se crean na modificación da relación de postos de traballo aprobada hoxe na Xunta de Goberno. O primeiro cambio afectalle á Concellería de Participación Cidadá, que agora contará cun único responsable técnico para as áreas de festas, participación e centros socioculturais. Tamén se crea a xefatura de sección de Biodiversidade e Educación Ambiental, dependente da Concellería de Medio Ambiente, e ponse en marcha o Servizo de Innovación, con competencias relacionadas cas Smart Cities e a Administración Electrónica. Dependente da Secretaría Xeral do Concello, créase o posto de xefe de Servizo de Asistencia Xurídica e no ámbito de Facenda ponse en marcha unha nova oficina orzamentaria. A concelleira Amelia González asegura que os cambios queren adaptarse á normativa vixente e á realidade do Concello. Co xeto de mellorar ou de prestar un mellor servicio optimizando os recursos humanos dos que dispón o Concello de Santiago e que nos obriga a reorganizar ao personal das diferentes concellerías facendo que coincidan a realidade do día a día co organigrama municipal e os postos de traballo. A marxe deste asunto, na Xunta de Goberno iniciáronse os trámites para a recepción das obras de rehabilitación da Casa de Brandía. Do Pazo de Raxoi imos á Casa das Asociacións de Benestar Social de Salgueiriños. Alí estás a celebrar un obradoiro dirixido a nenos que viviron situacións de violencia doméstica organizado pola Secretaría Xeral de Igualdade. A responsable deste Departamento Autonómico quixo coñecer hoxe como se está a desenvolver a actividade. A secretaria xeral de Igualdade, Susana López Abella, e a concelleira compostelá de Benestar, María Castelao, coñeceron esta mañá os traballos feitos por un grupo de nenos e nenas que participan nuns obradoiros especiais. Trátase dunha actividade destinada a pequenos de entre 9 e 11 anos que viviron episodios de violencia no seo familiar. Se están reproducindo novamente estereotipos en edades moi temperadas como a que, como os rapaces que están aquí nestes días traballando nestes talleres, pero tamén en edades adolescentes, que tamén faremos uns talleres tamén para adolescentes e universitarios e universitarias. E, claro, nos temos que preguntar que pasa para que este ocurrindo isto, que se volvan a reproducir situacións e estereotipos que parece que os tiñamos xa alonxados. Nestes obradoiros que se desenvolven na Casa das Asociacións de Benestar de Salgueiriños, unha terapeuta ocupacional traballa cos cativos para axudarlles cos problemas derivados das situacións que viven ou viviron. Ademais de traballar o trauma directamente, tamén traballamos problemas como habilidades do desempeño que se poidan ver alteradas, como problemas cognitivos, atención, memoria, concentración, e facemos especial fincapé nas áreas de educación e da participación social. A seu irmá maior é ela. E por outra parte, debúxame o seu pai e un canciño, pero a nena explícame que o canciño non é un can, que é a moza do seu pai, que é ca que vive. Entón, pois claramente, aí hai un desacordo, unha desavenencia, algo que se podería traballar con el. 142 concellos forman parte do programa contra a violencia de xénero da Secretaría Xeral de Igualdade. Ben distinta é a actividade que se desenvolve no Centro de Formación Ocupacional de Arins e que tamén visitamos esta mañá. Trátase duns cursos encadrados no programa Urbana Santiago Norte dirixidos a desempregados. A concelleira Reyes Leis puido charlar esta mañá cos participantes.
O programa Urbana Santiago Norte inclúe no curso 2013-2014 42 accións formativas. Hoxe a concelleira Reyes Leis visitou os alumnos dunha das especialidades que se imparten no Centro de Formación Ocupacional de San Xoás, en Aríns. Trátase dun curso de manexo de carretas elevadoras no que participan 6 persoas. O fin destas accións formativas é mellorar a cualificación profesional dos desempregados e facilitar a súa inserción laboral. Buscando a maior empregabilidade da xente que está neste momento en unha situación de desemprego, que ten pouca formación, intentando que esas cualificacións profesionais que teñan podan ser recoñecidas, en outros casos complementarlle con cursos como pode ser este, que, por exemplo, para o sector da construción é moi importante, porque neste momento precisamente o que maior índice de desemprego ten. Este programa de cualificación profesional recolle unha serie de actividades destinadas especialmente a aquelas persoas adultas en formación profesional acreditada e aos inmigrantes que ou ben non teñen formación ou as súas acreditacións profesionais non son homologables. Outras accións do Urbana Santiago Norte son cursos de informática, prevención de riscos laborais, formación de condutores, operadores de maquinaria de obras públicas, idiomas ou oficios. E a Reyes Leis tamén a vemos esta mañá dando conta dos gañadores do concurso Desexo Concedido, organizado por Turismo de Santiago para reforzar a marca da cidade nas redes sociais. A actividade non puido ter máis éxito con notable impacto en Facebook e en Twitter. O premio para 20 dos participantes foi unha viaxe a Compostela para 2 persoas con moitas actividades incluídas. O concurso Desexo Concedido xa ten os seus 20 gañadores. A campaña posta en marcha por Turismo de Santiago este mesmo mes de decembro tivo unha gran acollida xa que contou con máis de 300 participantes. O obxectivo era claro, reforzar a imaxe de Santiago como destino, sobre todo entre os turistas nacionais, e darlle visibilidade á marca nas redes sociais. Para a concelleira Reyes Leis acadáronse esas metas. La campaña, que era uno de los objetivos que tenía importante, nos permitió ganar más de 1.500 nuevos usuarios para nuestro Facebook, que hemos pasado de 4.000 a 5.211 con esta campaña, y un crecimiento de más de un 25% en Twitter también, del que hemos ganado 300 usuarios más. Consideramos que además que estos seguidores son ya amigos más que clientes de Turismo de Santiago, porque gracias a esta implicación que han tenido con el mensaje de deseo que querían, pues han, de alguna manera, tenido una relación y una interacción con la ciudad muy diferente. O concurso partía dunha sinxela pregunta: Santiago de Compostela, cal é o teu desexo? Un xurado composto por técnicos de turismo escolleu as 10 mellores respostas de Facebook e outras tantas de Twitter. Os gañadores, a maioría de España, pero tamén de Argentina, Brasil ou Portugal, poderán desfrutar entre o 15 de xaneiro e o 15 de xuño dunha viaxe a Compostela para 2 persoas que inclúe ademais unha cea, unha visita guiada pola cidade e polas cubertas da catedral, unha cata e unha ruta de petiscos. Falámoslles agora da terceira xornada Humildade pola Solidariedade, organizada pola Confraría da Humildade en colaboración ca Concellaría de Participación Cidadá. Será o sábado na Igrexa de Santa María do Camiño, na Rúa Travesa. Ali vanse recoller alimentos non perecedoiros para a cociña económica, haberá un certame de corais e o Paxe Real pasará recoller as cartas dos nenos pros Reis Magos. A Confraría da Humildade quere acordarse dos máis desfavorecidos nestas datas do Nadal e por iso pon en marcha a súa terceira xornada solidaria en colaboración co Concello. Será o próximo sábado na Igrexa de Santa María do Camiño. A partir das 10 da mañá recolleránse alimentos non perecedoiros que irán destinados á cociña económica. Sobre as 10 da mañá, onde recolleremos alimentos de carácter non perecederos que irán destinados á cociña económica da nosa cidade. Desde a cociña económica nos fan recalar que onde teñen forte demanda pode ser no carácter de envases lácteos, un poquinho así tamén de pastas, aceites, e tamén están empezando a recoller por a forte demanda leites para nenos. A Confraría confía en superar as cifras de anos anteriores nos que se recolleron unha media de 400 kilos de alimentos. Os actos máis importantes da xornada serán pola tarde. A partir das 5, o Paxe Real visitará a igrexa para que os nenos lle entreguen as súas cartas pros Reis Magos. Ás 5:30 comezará un pasarrúas polo casco histórico ca agrupación musical Virxe da Amargura de Ferrol. Esta formación participará xa ás 8 nun certame de panxoliñas no que tamén actuarán o coro do Conservatorio de Música de Santiago, a Coral Coto da Nai e a Coral Polifónica Colexiata de Sar.
A xornada inclúe tamén unha Eucaristía ás 7 da tarde. E o 4 de xaneiro teñen unha cita no Polideportivo da Pontepedriña. Será unha xornada de portas abertas organizada polo Club Viravolta de Ximnasia Rítmica para que os máis pequenos coñezan esta disciplina e se animen a practicala. Sumándose ao obxectivo do Concello de fomentar deportes máis minoritarios, o Club Viravolta de Ximnasia Rítmica vai celebrar a súa primeira xornada de portas abertas. A actividade que terá lugar o sábado 4 de xaneiro no Polideportivo da Pontepedriña busca que os máis pequenos se poñan en contacto con este deporte. O objetivo desta actividade es que todas aquellas niñas que quieran conocer y que quieren tomar contacto con el mundo de la gimnasia rítmica puedan experimentarlo durante esta jornada con el club y con todas sus entrenadoras. A actividade que se vai alongar dende as 10 da mañá ata as 8 da tarde consistirá en que os nenos aprendan os quencementos específicos da ximnasia rítmica e os movementos básicos como saltos e xiros. Prepararán unha pequena coreografía para a última hora amosarlles aos pais todo o que aprenderon ao longo da xornada. Ademais, organizarase un obradoiro de manualidades para deseñar un mallot. A xornada vai dirixida a rapaces e rapazas de 5 a 14 anos e haberá 60 prazas dispoñibles. E ainda lles achegamos algunha outra suxestión para o seu tempo de lecer na nosa axenda cultural. Tócanos agora botarlle un ollo ás previsións do tempo para os vindeiros días que nos achega Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Unha fronte moi activa atravesará mañá Galicia, deixando ceos anubrados con chuvias fortes, sobre todo pola tarde. As temperaturas subirán, sobre todo as mínimas, e os ventos serán fortes do sudoeste. O sábado será unha xornada inestable, os ceos presentarán intervalos anubrados con chubascos localmente acompañados de saraiva. As temperaturas baixarán e os ventos soprarán do oeste, fortes no litoral e frouxos no interior. Para o domingo agárdanse ceos con intervalos anubrados e ventos do sudoeste entre frouxos e moderados. As temperaturas manteránse sen cambios significativos. Mañá en Santiago teremos ceos anubrados con chuvias que serán máis intensas pola tarde. Os ventos serán fortes do sudoeste. As temperaturas subirán, sobre todo as mínimas, que quedarán en 12 graus. A máxima será de 13. No sábado teremos ceos anubrados con chubascos e ventos frouxos do oeste. As temperaturas baixarán de xeito notable. A máxima será de 9 graus e a mínima quedará en 6. No domingo os ceos estarán anubrados con orballos a partir da tarde. Os ventos serán frouxos do sur pola mañá e moderados do sudoeste pola tarde. As temperaturas mínimas baixarán ata os 4 graus e a máxima subirá ata os 10. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. A información do tempo remata este espazo de novas. Saben que poden seguir informados a través de calquera dos medios do Grupo Correo Gallego. Nos volvemos mañá con máis información a partir das 8:15 da tarde. Grazas por estaren aí.